a sucesión ecolóxica. Este é un concepto clave na historia da ecoloxía. Recomendo vos que entredes en YouTube miredes este vídeo que está referenciado aquí na base desta diapositiva ou que busquedes incendio Yellowstone porque tamén aparecerá. É un breve pero moi interesante documental que mostra os efectos dos incendios sobre o funcionamento dos bosques no Parque Nacional de Yellowstone. Vale a pena entender as cuestións que ali se presentan en relación co concepto de sucesión ecolóxica. Pero que entendemos por sucesión ecolóxica? Ímolo ver neste breve tema. En primeiro lugar, é importante distinguir o que é unha sucesión ecolóxica do que sería un cambio estacional. Esta é unha imaxe da Lagoa de Louro tomada en abril e podemos ver como se diferencia notablemente a paisaxe dunha imaxe do mesmo lugar tomada no mes de xullo. Ademais das diferenzas que podemos atopar na extensión da propia lagoa, evidentemente hai unha floración dos úlex moi común en abril que non está en xullo e ademais hai cambios na fenoloxía de moitas outras plantas que son menos evidentes que os úlex nesta imaxe. Se comparásemos a Lagoa de Louro en distintos momentos que non foran estes cambios cíclicos, que son estacionais, teríamos entón un cambio de tipo sucesional. Por exemplo, cambiando do ano 2012 cara ao ano 2013. E aquí, como podemos ver neste caso, pois as diferenzas son mínimas na fotografía. A sucesión implica cambios nunha determinada dirección, porque os ecosistemas ao longo do tempo pois cambian. Este concepto é moi importante. Por exemplo, nesta mesma lagoa existía unha poboación moi abundante desta libeliña, que se chama Ixnura elegans, e era moi abundante durante a década do 2000. Aquí vemos un gráfico dos datos que teño recollido dende o ano 2000 precisamente, de como foi a densidade deste animal, que está aquí en vermello, ao longo do tempo. A densidade está medida no eixo da esquerda, perdón, é o número, no eixo da dereita, está como número de machos por minuto capturados. Entón, pois podemos ver como ata o ano 2008 o número de individuos era variable entre 2 e 4 e hasta 8 por minuto, pero a partir de aí a especie prácticamente desapareceu. E este é un cambio moi importante na constitución deste ecosistema, porque esta era unha especie completamente dominante. Extinguiuse por un cambio en salinidade, que se pode mostrar aquí polas líneas en verde, salinidade relativamente baixa antes da extinción, salinidade moi alta, pero extremadamente variable despois da extinción. Ben, entón, unha sucesión ecolóxica é, como aparece nesta definición, un cambio que se produce na colonización e na extinción de diferentes especies nunha determinada zona ao longo do tempo. Polo tanto, non é un cambio estacional. É consecuencia do propio metabolismo da comunidade. Imos a topar que diferentes comunidades se van sucedendo no tempo, de aí o término de sucesión, e fai, polo tanto, referencia a este proceso de cambio. Un cambio que é moi importante para entender moitos dos aspectos relevantes de ecoloxía forestal, tanto básica como aplicada. Cada unha desas etapas da sucesión é denominada un estado xeral. Ese estado xeral, agrupados os diferentes estados xerais, teremos o que se denomina unha serie. E, polo tanto, é unha secuencia característica de comunidades biológicas que se van sustituindo nun determinado ambiente. As sucesións poden ser de diferentes tipos. Por exemplo, poderíamos falar en función de se o lugar estaba ou non colonizado anteriormente, de sucesións de tipo primario, que son aquelas que ocurren en ambientes onde antes non había colonización biótica, polo tanto non fora transformado polos organismos vivos, nin hai sementes ou propágulos reproductores que estean esperando para xermolar ou desenvolverse aí. Por exemplo, o que ocurre nas zonas vulcánicas ou nunha duna completamente nova.
A sucesión secundaria, pola contra, empeza cando un ambiente que previamente xa estaba ben modificado polos organismos foi totalmente transformado por unha catástrofe que destrúe a comunidade e, polo tanto, queda libre para ser recolonizado. Aquí temos unha imaxe do Parque Nacional de Doñana mostrando as dunas primarias, onde precisamente se produce unha sucesión primaria, porque son materiais novos que non estaban colonizados antes de que a vegetación empece a instalarse aí. Como comentaba antes, tamén ocorre sucesión primaria nas coladas volcánicas e, curiosamente, a planta que temos aquí en primeiro lugar, esta, é a Corema album, a camariña, que, se volvemos á imaxe de atrás, é xusto a mesma planta que domina nas dunas de Doñana. É dicir, que as características dunha duna non se distinguen moito para o caso desta planta das características dunha colada volcánica. Ambos casos son sucesión de tipo primario. Cando decía se destrúe unha comunidade, por exemplo, aquí se cortou unha plantación de criptomeria, a partir deste momento este lugar que foi destruído prácticamente vai ser recolonizado. Pero é evidente, de feito xa hai un montón de rebrotes aquí, é evidente que isto non empeza de cero, empeza con restos da comunidade anterior. Por lo tanto, isto se denomina sucesión de tipo secundario. Despois dos incendios, por exemplo, ocorren moito as sucesións secundarias. Esta é unha bonita imaxe que compara unha zona do Parque Nacional de Yosemite en Estados Unidos cunha fotografía de 1890 onde podemos ver este xigantesca árbore de aquí e podémola ver en 1970, agora ten unha estrada xusto ao lado, pero a árbore é perfectamente recoñecible e podemos ver os cambios notables nas plantas que están debaixo. Nesta imaxe, non sei se apreciaba claramente, pero aquí hai varias persoas, unha, dúas, tres, e dá unha idea do tamaño da árbore, non? Entón, pois, pensade que isto que parecen arbustos, en realidad son árbores de máis de 20 metros de altura ou 30, pero que estes son xigantes, por lo tanto, evidentemente hai unha diferencia notable. De aquí pasamos porque durante case 100 anos a xestión do Parque Nacional ten sido exitosa na mitigación dos incendios, na evitación dos incendios. E como non hai incendios, cousa que era evidente que si había antes, pois agora creceu unha enorme cantidade de plantas debaixo destes xigantes e o que temos aquí é un bosque completamente diferente. Este bosque agora ten un grave perigo de incendio e se aquí se declara un incendio é bastante probable que afecte incluso aos xigantes porque pode subir as lapas poden subir cara á parte superior das árbores, cousa que nesta estrutura de incendios cada certo tempo non ocurriría. É dicir que a sucesión secundaria é modificada pola presencia de incendios, evidentemente. Un exemplo moi claro é esta imaxe do val do río Almofreiz, perto de Pontevedra, en 1995, despois dun incendio no eucaliptal, e uns anos despois a mesma zona, totalmente irreconocible. É moi rápida habitualmente este tipo de sucesións. Ademais desta distinción entre sucesións primarias e secundarias que acabamos de facer, tamén existen outras formas de clasificar as sucesións. Por exemplo, cando consideramos cal é a forza ecolóxica que está detrás deste cambio. No caso dunha sucesión aloxénica, ese cambio ten lugar porque se producen cambios no ambiente físico-químico e iso inevitablemente tamén fai que certas especies sexan máis competitivas que outras e, polo tanto, o que vai pasar aí é unha substitución dunhas comunidades por outras. Isto se pode ver, por exemplo, comparar mapas antigos e modernos dunha mesma zona e iso é exactamente o que se presenta aquí nun estuario ao longo de un século. E podemos ver o que está marcado en negro son os bosques de ameneiros que van avanzando polo estuario a medida que a deposición de materiais se va producindo e, polo tanto, temos unha situación completamente diferente dende finais do século XIX a finais do século XX. Tamén hai sucesións de tipo autoxénico, que son aquelas onde os cambios se producen precisamente polas propias especies. As especies presentes van modificar inevitablemente pola propia acción, polo seu metabolismo, as condicións do ambiente onde están. Pensemos nunha duna primaria que acaba de ser colonizada por camariña ou por calquera outra comunidade de plantas
Y a medida que esas plantas crecen y se reproducen ahí, se van produciendo acumulaciones de materia orgánica y eso inevitablemente enriquece o solo, inevitablemente digo, para estas plantas, e transforma o ambiente nun lugar máis habitable para outras comunidades que poden vir despois das primeiras comunidades. E, polo tanto, isto é unha sucesión de tipo autoxénico. Estas condicións que acabamos de escribir é o que se denomina facilitación, pero agora falaremos desto un pouco máis. A sucesión bioxénica é cando hai unha particular especie que é tan dominante no sistema que realmente é a que está detrás de todos os cambiamentos. Ás veces pode ser algún herbívoro, un grande herbívoro, por exemplo, nas pradeiras africanas os elefantes e outros grandes mamíferos herbívoros son o que se denominan ecosystem engineers, ¿no? Engenheiros dos ecosistemas, porque son tan importantes que realmente modifican a evolución desa comunidade e serían a causa dunha sucesión de tipo bioxénico. Ademais, e isto é un pouco aparte do resto que acabamos de comentar, cando se produce unha acumulación de materia orgánica importante, por exemplo, cando aparecen un cadáver dun organismo ou unha planta morta, esa enerxía vai ser utilizada polos microorganismos descompoñedores e detritívoros e vai haber unha sucesión de organismos detrás desa degradación. Por iso se chama sucesión de tipo degradativo. Tamén se denomina ás veces sucesión de tipo heterótrofo porque os organismos que están son todos eles heterótrofos. Pero esta sucesión é moi diferente do que realmente estamos a falar neste tema e polo tanto deixamos esta pequena divagación aquí. Cales son as explicacións que se deron históricamente á aparición das sucesións? Ben, en primeiro lugar é importante resaltar que xa hai moito tempo que a xente é consciente de que a vegetación dun determinado lugar pode ir cambiando. Existe unha publicación de 1685 que describe precisamente como a vegetación arbórea estaba invadindo unhas zonas de Braña en Irlanda. É dicir que evidentemente non é algo novo. E a mediados do século XVIII xa se falaba desta sucesión de tipo autoxénico, aínda que realmente non con este nome, porque ese nome foi acuñado por Thoreau en 1863. Falou de sucesión forestal, precisamente para referirse á substitución dos bosques de piñeiros por bosques de caducifolios ao longo do tempo na parte oeste dos Estados Unidos. E isto sentou as bases das primeiras teorías para estudiar este fenómeno. Históricamente, o concepto de sucesión é moi importante no desenvolvemento da ecoloxía como ciencia. Por lo tanto, imos dedicar un pouco a estas ideas. A finais do 19 e inicios do 20, Coles e Clements foron os que estudiaron a sucesión nas dunas do entorno do lago Michigan. Aquí os vedes, a Coles, Henry Coles, nunha clase de campo de ecoloxía a principios do século XX. Propuxeron a teoría do monoclímax, que quere decir que hai un solo tipo de comunidade final na sucesión, que van chamar precisamente clímax. A composición específica, polo tanto, está de alguma maneira fixada polo clima da zona, e o clímax estaría composto por aquelas especies que son capaces precisamente de autoperpetuarse debaixo da súa propia sombra. Mentras non cambien as condicións, esa comunidade será dominante nese lugar e, polo tanto, entende que a sucesión é casi como unha sustitución lineal de unhas comunidades vegetais por outras ata acadar precisamente ese clímax final que se chama monoclímax porque só hai un tipo de clímax según esta teoría para cada rexión xeográfica. Evidentemente, Coles e Clements eran conscientes de que hai mecanismos que poden frear ou aminorar a sucesión e que as etapas subclímax, por detrás do clímax, poidan permanecer durante un certo tempo, por exemplo, pola presencia de lumes reiterados, pero eles admitían que, dado un tempo suficiente, a sucesión acabaría coa vegetación clímax. Isto que acabamos de describir é o que se coñece, por lo tanto, como unha etapa clímax de tipo climática. É dicir, é o clima o que dá lugar a un solo tipo de comunidade dominante.
o emprego destas dúas palabras tan parecidas, clímax e climático, dá lugar a certas confusións, así que do adxetivo clima do sustantivo clima obtemos o adxetivo climático, mentras que do sustantivo clímax imos obter un adxetivo diferente que será climático, e non confundamos ambos termos. De feito, ese estado climático é entendido como unha especie de supraorganismo, facendo unha analoxía entre as etapas de desenvolvemento dun organismo e as etapas xerais da comunidade. Como decía hai un momento, polo tanto, todas as zonas que estean nunha determinada rexión acabarán con comunidades similares e todas acabarán tendo o mesmo tipo de clímax. Dito de outro xeito, o mesmo estado climático, que como acabo de decir, pois se debe a un clima xeográfico concreto. En contraposición coas teorías de Coase e Clements, Arthur Tansley, do cal xa falamos no seu momento como propoñente do concepto de ecosistema, pois Tansley foi un estudioso da ecoloxía no Reino Unido, a diferencia de Coase e Clements, que eran de Estados Unidos. E a súa experiencia vital era completamente diferente á de Norteamérica no século XIX. O Reino Unido, igual que toda Europa, ten sido modificado sustancialmente polas poboacións humanas dende hai milenios. Polo tanto, o que Tansley percibía era que non había un solo tipo de clímax climático, é dicir, non había unha sola etapa final na zona xeográfica na que el vivía, senón que había diferentes tipos de etapas finais, por incendios periódicos, por exemplo, por condicións particulares de tipo edáfico que limitan a posibilidade do crecemento dunha determinada comunidade. Por exemplo, en zonas con serpentinas, que vos puxen aquí, como hai unha zona en Melide que é moi característica e ten bastantes endemismos botánicos por iso, non pode desenvolverse un bosque, porque o solo non o permite, é tóxico para a maioría das especies de árbores. O efecto dos herbívoros tamén pode ser responsable de manter certas comunidades por detrás do clímax. Así que dependendo do factor que estea determinando cal é o clímax final, nesta teoría de policlímax, porque admite a presencia de varios tipos de etapas finais ou climáticas, serían o clímax piral, debido polo tanto aos incendios, un clímax edáfico por características edafolóxicas, un clímax biótico onde un animal normalmente sería o que estaría detrás da determinación do tipo de comunidade final e ademais estaría evidentemente, igual que no caso anterior, o clímax de tipo climático. Esta teoría do policlímax, polo tanto, interpreta a vegetación dunha zona como se fora un mosaico de comunidades que están en diferentes estados sucesionais e só se pode acadar o clímax en certos casos. Habería unha evolución tan lenta que o clima variaría antes de acadar o estado de equilibrio climático e, polo tanto, teríamos un mosaico de estados climáticos nesta zona, ligados ás características específicas de cada hábitat. Ben, entón, estes son as dúas teorías clásicas de monoclímax e de policlímax, que non son exactamente coetáneas en cuanto a súa historia, pero son bastante cercanas históricamente. Mais modernamente, pois, o concepto de sucesión ten sido moi discutido e incluso hai autores que consideran que é un concepto pouco útil para describir o funcionamento da vegetación a nivel mundial, non? Robert Whittaker, un ecólogo moi influinte do século XX, aquí tedes unha fotografía del extraída desta página web, pois rexeitou as hipóteses anteriores, tamén de novo cunha experiencia vital ben diferente. A súa opinión é que as comunidades están formadas pola sustitución non de conxuntos de especies de maneira coordinada, senón de cada unha das especies por si mesma, competindo ou establecendo interaccións de tipo mutualista ou as que foran co resto das especies da comunidade. E, polo tanto, esta teoría entende a vegetación como se fora unha integración moi complexa de moitas comunidades en diferentes estados e a partir de aí, ademais,
non fáciles de definir ou delimitar claramente. De aí que fale dun continuum, é dicir, unha serie de cambiamentos paulatinos entre unhas comunidades e outras, un continuum de estados climáticos, polo tanto, dificilmente separables. Por exemplo, esta imaxe do norte de Suecia. Vemos aquí, en primeiro termo, algunhas bidueiras e uns piñeiros, piñeiros silvestres, atopar aquí diferentes comunidades que estean non debidas á acción humana, aquí hai algunhas zonas habitadas, pois evidentemente é difícil porque todo isto parece ser bastante paulatino o cambiamento dunha comunidade a outra, non? Pero como sabemos se unha comunidade está no clímax se aceptamos precisamente o concepto de clímax, que, como digo, algúns autores consideran que non é demasiado descriptivo da realidade? Ben, pois o que normalmente imos atopar é que a especie climática, a que está na parte final da sucesión, é aquela que crece debaixo do seu propio, da súa propia sombra, non? Por exemplo, nesta comunidade mixta onde hai avies e pópulos, os pópulos son dominantes, este é o tamaño das árbores, a maioría das árbores grandes son pópulos, pero casi non hai árbores pequenas desta especie, a maioría das árbores pequenas son avies. Así que aquí, ao longo do tempo, a comunidade vai ser dominada por avies, porque é a única planta capaz de crecer baixo a súa propia sombra. Así que cando vemos unha distribución, aquí temos de novo o avis que vai ser dominante noutro bosque máis complexo, e aquí todas as árbores, esta sería a distribución típica da planta que é dominante no clímax. É dicir, se imos a unha laurisilva, un bosque dominado por loureiros, como este caso da illa de São Miguel, nos Açores, debaixo destes loureiros adultos atopamos millóns, miles realmente de plántulas que indican que esa especie está aí dominando e vai seguir sendo dominante no futuro porque é perfectamente capaz de reproducirse na súa propia sombra. Cando vemos isto, o que nos implica é que vai pasar no futuro, non? Imaginemos, por exemplo, este caso. As plantacións que se fixeron nos anos 50 en CIES, isto é para o caso da illa de San Martiño. Pois ben, medindo o tamaño das árbores, dos eucaliptos, a frecuencia, temos a distribución típica dunha planta que vai predominar aí na etapa clímax. É dicir, o que temos aquí é unha demostración máis que fehaciente de que as primeiras árbores que se plantaron, que agora teñen entre 60 e 70 centímetros de diámetro á altura do peito, están reproducíndose e, como vedes, hai miles de plántulas pequenas que van ser capaces de sustituir a estes eucaliptos grandes no futuro. Agás que se faga unha xestión que sería o máis lóxico, visto que isto é un parque nacional, de sustitución desta vegetación exótica invasora, como demostra aquí esta capacidade de regeneración, por outra vegetación máis autóctona, que se podría, ademais, ir instalando paulatinamente debaixo deste eucaliptal. Ben, no principio da presentación do tema, pois falei un pouco dos mecanismos que están detrás da sucesión e mencionei unha palabra que era facilitación. Vimos volver sobre esta idea agora. En primeiro lugar, temos que pensar que a sucesión ten lugar porque hai unha serie de procesos que están detrás, o proceso de colonización da zona, con todas as características que cambian precisamente pola propia colonización. Esa colonización é un proceso, por lo tanto, que dependerá da velocidade a que chegan a ese lugar as sementes das plantas que van colonizar, e a taxa de invasión é moi elevada nas especies pioneiras. Precisamente as especies pioneiras son as especies que normalmente aparecen en primeiro lugar cando unha zona é destruída por unha catástrofe e están precisamente adaptadas a esta situación. Producen enormes cantidades de sementes. Un exemplo moi ilustrativo, nas praderías africanas hai unha serie de especies que son pioneiras e esas en promedio producen unhas 21.000 sementes por planta, mentras que as plantas que son herbáceas tamén, porque esa comunidade non acaba en bosque, senón que sigue sendo unha pradería precisamente pola presenza de certas especies de animais de grandes herbívoros.
esas só producen hasta a etapa clímax unhas 27 sementes por individuo. No medio temos as herbáceas secundarias e as temperais con 6.270 sementes por individuo. Vemos moi claramente a progresión de sementes dende as etapas finais con moi poucas sementas moi ben protegidas con capacidade de competencia moi alta frente ás outras que son moitas sementes moi pequenas cada unha delas con alta capacidade de dispersión. Moitas destas sementes van quedar no que se denomina o banco de sementes, que son o conxunto de sementes que están nunha determinada zona en estado dorminte e que, dadas as condicións apropiadas, pois sermolará e acabará dando un novo individuo. Entón, moitas especies son capaces de producir sementes altamente polimórficas no seu comportamento de serminación, o que incrementa precisamente a posibilidade de que polo menos algunha delas sexa capaz de serminar no momento apropiado. As alteracións das características físicas do ambiente producidas precisamente por esa colonización van dar lugar a que o propio ambiente cambie. Se van producir evidentemente cuestións de menor acceso á luz a medida que a vegetación se modifica e un cambio das condicións edáficas. Esas características físicas que cambian se poden estudiar de maneira moi bonita precisamente en certos lugares do hemisferio norte e tamén do hemisferio sur onde houbo glaciares, de tal xeito que se aquí temos o glaciar e aquí é o punto onde o glaciar desaparece, cando nos movemos polo val do glaciar indo lonxe del, cada vez indo máis lonxe, estamos en realidade pois indo no tempo hacia atrás, é dicir, estamos vendo que pasou cando o glaciar estaba aquí, 125 anos antes, 200 anos antes, etc. E aí se vai ver unha sucesión forestal. Unha sucesión que se pode estudiar e que de feito hai bonitos traballos precisamente estudiando este tipo de sucesións. O que se pode ver con este tipo de estudios é, por exemplo, como cambia a densidade do solo, que vai se facendo menos denso a medida que pasa o tempo, como cambia, por exemplo, a cantidad de carbono orgánico acumulado no solo, e como podemos ver como eso va aumentando a medida que nos movemos dende a zona do glaciar cara á zona colonizada polo bosque, ou, por exemplo, como cambia neste caso o pH do solo, que se vai facendo máis ácido. Bueno, unha serie de características que dependen de cada unha das zonas estudiadas. Outro dos mecanismos que están detrás da sucesión son o desplazamento de certas especies pola antibiose, autotoxicidade, competencia, en xeral interaccións de tipo negativo entre plantas. As plantas que colonizan unha determinada zona non só modifican a iluminación ou as características nutricionais do solo, senón que a súa actividade tamén libera compostos orgánicos do solo que algúns deles poden ter efectos de tipo negativo sobre outras plantas, non? Neste senso, temos que entender que a sucesión natural está favorecendo aqueles individuos de cada unha das plantas que son capaces de evitar, de competir ben e evitar ser excluídos por parte de outras plantas que veñan posteriormente. Por lo tanto, é lógico que este tipo de cuestións aparezan, non? De feito, algunhas especies de herbáceas pioneiras de determinados ambientes subdesérticos, como por exemplo no chaparral californiano, pois promueven a xeneración de grandes cantidades de compostos orgánicos que evitan a xerminación de prácticamente calquera planta no seu redor e que gracias precisamente a que hai incendios periódicos elas mesmas poden volver a xerminar aí, senón ni siquiera elas poderían xerminar baixo a súa propia sombra. Un exemplo moi interesante que volveremos sobre el despois é o de Calluna vulgaris, este carrasco que libera grandes cantidades de sustancias alelopáticas e tamén inhibe o crecemento de fungos micorrícicos, co cual impide precisamente a colonización por parte das árbores e permite que se manteñan precisamente as ericáceas dominantes nese tipo de ambientes. Todo isto que acabamos de describir pois se emprega habitualmente como teoría para explicar cales son as formas en que a sucesión ten lugar usando tres conceptos. Un é a facilitación, outro concepto é a tolerancia e outro concepto é a inhibición. Este esquema que presento aquí pois mostra as distintas cuestións que van ocurrindo a medida que nos movemos na sucesión forestal dunha determinada zona. Imos centrarnos nestas tres conceptos, nestas tres palabras e o que quere decir cada unha delas. En primeiro lugar, a facilitación.
Ben, que se entende por facilitación? Ben, entendemos por facilitación o fenómeno mediante o cual unhas determinadas plantas pioneiras dunha zona cambian o ambiente de tal xeito que ese ambiente é máis favorable para especies que veñen despois na sucesión. E eso, por exemplo, se pode ver, esta é unha imaxe do Parque Nacional de Cabrera, temos aquí unha zona de areas de solo moi pouco fértil, e aquí podemos ver, vou ampliar esta zona daqui, da imaxe, que é o que está ocurrindo. Bueno, pois temos unha árbore crecendo e un arbusto crecendo debaixo del. Non teño moi claro se é a árbore a que facilitou a presencia do arbusto ou se foi o arbusto o que facilitou a presencia da árbore. De calquera xeito, este mecanismo o que determina é que a entrada de novas especies estea condicionada á existencia de especies que preparan o terreo, é dicir, que están facilitando a entrada de outras especies. Pero é moi importante entender que, aínda que empreguemos esta palabra facilitación, o que está ocurrindo aquí non é unha interacción de tipo positivo, senón unha interacción de tipo negativo. Negativo, polo menos, para unha das dúas especies. É dicir, a especie que modifica o ambiente e facilita a entrada de outra non o fai, evidentemente, con un mecanismo de cooperación. En realidade, se trata de que a segunda especie é máis competitiva que a primeira e inevitablemente é capaz de introducirse aí como consecuencia dos cambios que a primeira especie realiza no ambiente. Cambios que, por outra parte, son inevitables. É dicir, a especie pioneira non pode non modificar o ambiente unha vez que se instala nun determinado lugar. A segunda palabra e o segundo concepto que se emprega é o concepto de tolerancia. Ben, entón, por tolerancia entendemos a incapacidade das especies pioneiras para nin facilitar nin impedir a entrada de novas especies. Así que este modelo susire que o que se vai producir é unha secuencia que se pode predicir porque as diferentes especies teñen características diferentes na hora de explotar os recursos e, polo tanto, son capaces de introducirse paulatinamente dentro dun ecosistema que está sendo modificado polas especies pioneiras. Aquí tedes un exemplo dun cerquiño, dun Quercus pirenaica, colonizando un prado abandonado en Ourense. E a terceira idea que se menciona nos estudios sobre sucesión forestal é a inhibición. Este modelo que ilustro aquí con unha masa de loureiros na illa de Cortegada, o que algúns quixeron ver nel un relicto das antiguas laurisilvas do terciario, cousa que sabemos agora que non é así, aínda que o loureiro sí é unha planta que procede desas laurisilvas na súa época. Esta é unha masa de orixe recente, ten apenas 100 anos, e que apareceu despois da retirada das persoas da illa de Cortegada. Non? A inhibición se aplica cando todas as especies resisten á invasión dos competidores, é dicir, as especies tardías só poden reemplazar as especies primeiras desa sucesión cando son capaces de superar as condicións de inhibición que esas especies están producindo, que por outra parte é o máis lóxico, é dicir, é o que esperamos, as plantas van tentar, son seleccionadas pola selección natural para manterse nunha determinada zona e canto máis tempo consigan as especies manterse aí, os individuos serán máis exitosos e, polo tanto, o normal é que haxa mecanismos de inhibición bastante elaborados. Os modelos para estudiar a sucesión que se teñen proposto, en primeiro lugar, empezan con ideas baseadas na sustitución dunhas comunidades por outras, e despois teñen variado cara á sustitución de especies individuais por outras, é dicir, de individuo por individuo. Ese novo enfoque que non é tan novidoso, porque xa Thoreau, cando propuso o concepto de sucesión forestal, falaba deste tipo de ideas, é a base dos novos estudios sobre sucesión forestal. Non? O que sabemos agora é que as comunidades normalmente impiden o desenvolvemento das comunidades posteriores, o que deu lugar a este tipo de hipótesis, ¿no? Que a sucesión ocorre como resultado das diferencias na supervivencia e crecemento das especies individuais, en realidade máis que das especies, dos individuos de cada unha das especies, que están mellor ou menor ou peor adaptados a crecer en condicións concretas.
Un modelo probabilístico, debido a este autor, a Horn, pois suxire que podemos estudiar a sucesión forestal sabendo cal é a probabilidade de sustitución dunha árbore por calquera outro individuo de calquera especie e sabendo tamén a composición inicial do bosque, é dicir, cal é a composición nun determinado lugar nun momento dado e cales son as probabilidades de sustitución. Asumindo que a probabilidade de sustitución é directamente proporcional á proporción de plántulas que están presentes no ambiente de cada unha das especies, podemos iterar este mecanismo e facer unha predicción de como vai ir cambiando o bosque ao longo do tempo. E aquí hai un exemplo que mostra o cambio dende un bosque dominado por bétula ata un bosque dominado por fagus. Neste caso aquí están as 4 especies que había ao principio, todas elas no inicio son bétula, pero sabendo as probabilidades de sustitución, pois aos 50 anos xa só quedaría un 5% de bétula, un 36% do xénero Nisa e un 50% dos pradairos do xénero Acer e un 9% de fagus, pero precisamente fagus é a planta que predomina neste lugar, así que a medida que pasa o tempo, no infinito se provee con este modelo que haxa un 86% de fagus, un 9%, un 5% e nada de bétula, porque a bétula é absolutamente pioneira. Os datos dun bosque antigo mostran precisamente unha enorme concordancia con esta predicción do modelo. David Tillman, do cual xa falamos e puxemos tamén un exemplo dos seus estudios sobre competencia, un modelo de competencia, pois tamén aplicou eses modelos de competencia precisamente á sucesión forestal. Non? Neste modelo de sucesión, Tillman resalta o cambio na habilidade competitiva das especies e que normalmente terán que ver con un nutriente do solo, que vai ser habitualmente vai ser o nitróxeno, e a luz. Así que ao principio da sucesión hai moitos nutrientes pero pouca luz, poucos nutrientes pero moita luz e ao final da sucesión dase exactamente a situación contraria. Así que aquí teríamos ao longo do tempo os nichos ecolóxicos de diferentes especies, disminución de luz, aumento de nutrientes e cada unha das especies tería un nicho adaptado a unhas condicións específicas dentro deste modelo de sucesión forestal. Quero volver a resaltar sobre as consecuencias e as razóns polas quais existe a sucesión forestal. Dende un punto de vista evolutivo, temos que ter moi presente a cuestión da selección natural actuando ao longo de milenios nas capacidades das distintas individuos e, por ende, das distintas especies. Na sucesión hai como dous estrategias que son máis ou menos exitosas dependendo de en que punto se atope a comunidade colonizadora dun determinado sitio. Denominamos selección K e esta K mayúscula ven da capacidade de carga do parámetro que se introduce na ecuación losística que vimos en temas anteriores. Esa sucesión K sería cando as especies reaccionan ás presións competitivas e as súas características lle permiten resistir longo tempo nesa sucesión. Eso é selección K. Mentras que se a especie desenvolve mecanismos eficientes para escapar da sucesión e atopar aqueles lugares do ambiente onde está iniciándose un proceso de colonización, eso sería a selección de tipo R, tamén procedente da tasa de crecemento que incluímos na ecuación losística. Así que teríamos especies colonizadoras temperás que van ser malos competidores e viceversa. Especies das etapas finais da sucesión que van ser moi boas competidoras. De feito, hai moitas características fisiolóxicas das plantas iniciais da sucesión comparadas coas plantas finais da sucesión que se poden caracterizar. Isto é, evidentemente, os dous extremos dunha variación continua, non hai unha dicotomía, senón que se trata, como digo, de unha variación de tipo continuo dende plantas típicamente colonizadoras de estrategas da R cara a plantas típicamente competidoras, polo tanto, estrategas da K. E polo medio habería estrategias intermedias tamén. E aquí hai algunhas desas características que vos suxiro que lle botedes unha ollada. Tedes esta presentación en formato PowerPoint, así que ou PDF, podedes
empregala en calquera momento e detervos nesta imaxe o necesario para entender o que está pasando aquí. Ben, xa para a última parte do tema, imos falar do cambios que se producen na sucesión no funcionamento dos ecosistemas e algo dos aspectos aplicados á xestión forestal. En primeiro lugar, imos falar un pouco da enerxía. Non vou entrar en moitos detalles porque isto é bastante evidente, e penso que non se precisa moita explicación, pero de calquera xeito, nas imaxes está representada unha sucesión forestal dende as primeiras etapas cara ás finais en tres tipos de ambientes diferentes. Un ambiente moi seco, e isto é unha xero-xere, un ambiente mésico de humidade media, meso-xere, e un ambiente húmido, hidroxere, un ambiente que comeza con un ambiente acuático, con un lago. Entón, ao principio de cada etapa, a produción primaria, cando se está colonizando o ambiente, é baixa e vai ir aumentando paulatinamente en todos os casos, de tal xeito que se produce máis, hai unha maior produción primaria e máis acumulación de biomasa, que é a liña que está por aquí debaixo, en etapas finais que non en etapas iniciais da sucesión, lóxico. No caso da mesosere, da zona con un ambiente húmido, pero non acuático nin seco, o que vai producirse é que a produción primaria neta máxima, a diferencia entre respiración, que está arriba, respiración está por aquí porque estamos restando, e a produción bruta arriba, entón a diferencia entre as dúas é o que está aquí sombreado en gris. A máxima produción neta, a máxima diferencia entre produción bruta e respiración ocorre nas etapas intermedias da sucesión, mentras que para as etapas finais da sucesión ambos valores tenden a igualarse, aínda que aquí incluso se dibuxa isto como que a produción vai ser menor que a respiración. A evidencia dos estudios actuais indican que isto non é así, que incluso nas etapas finais sigue habendo máis produción que respiración, aínda que a diferencia non sexa tan grande como nas etapas intermedias pioneiras da sucesión. No caso dunha hidroxere, resulta que hai dúas alternativas, non? Se pasamos de un lago oligotrófico a un lago mesotrófico e finalmente a un lago eutrófico, se o sitio é moi ácido, vai se convertir nunha turbeira con moi baixa productividade, porque en ambientes ácidos, con falta de oxígeno, como comentamos nos temas anteriores, a reciclase da materia orgánica é moi lenta e a productividade do sistema cae bastante. Así que esta sería a alternativa pola turbeira. Mentras que se o ambiente non é tan ácido, as condicións de descomposición son apropiadas, o ambiente é altamente productivo, trataríase dunha marisma, dunha zona húmida, pero non tipo turbeira. E finalmente, ao longo do tempo, acabaríamos tendo unha sucesión moi parecida a que tivemos no caso dunha mesosere. O mesmo se pode decir do caso da xerosere, únicamente a diferencia é que todo está moito máis ralentizado pola falta de auga. En cuanto aos ciclos bioxeoquímicos, o que podemos comentar durante a sucesión é que o inicio dela, cando se trata dunha sucesión primaria, a entrada de nutrientes ao ecosistema mediante os mecanismos que explicamos no tema anterior, normalmente é igualada á perda de nutrientes, de tal feito que o sistema está bastante en equilibrio co ambiente. Sen embargo, si se produce unha perturbación e dá lugar a unha sucesión de tipo secundario, como temos nesta imaxe, o que vai ocurrir é que o equilibrio de ganancia e perda de nutrientes, que é o que temos representado aquí, canto se gana ou canto se perde de nutrientes frente ao tempo, decían que nunha sucesión de tipo secundario no inicio vai se producir unha perda moi importante de nutrientes, porque é cando se produce a catástrofe. Do bosque maduro, catástrofe, primeira colonización, aquí se vai ir acumulando biomasa e a acumulación é menor na parte final da sucesión, pero non cero como se representa nesta gráfica. No caso da sucesión secundaria, pois, como digo, vai se producir esta perda importante de nutrientes inicialmente.
E isto é moi importante, non? Bosque maduro con produción menor que bosque intermedio. Os ciclos bioxeoquímicos durante estas etapas, pois o que atopamos é que a comunidade vegetal tende a reciclar directamente os nutrientes dende as árbores ao solo e viceversa, e o resultado é unha tendencia cara á acumulación de nutrientes, como acabamos de ver nas figuras anteriores. A ciclase interna de nutrientes nas árbores tende a acumularse nas especies climáticas, é dicir, as especies das etapas finais da sucesión, pero hai poucos datos experimentais realmente sobre este tema, algúns son contraditorios, por exemplo, algunhas especies de eucaliptus, que son normalmente subclimáticas no seu lugar de orixe, son capaces de reciclar internamente fósforo de maneira moi eficiente, e polo tanto, pois, como digo, algunhas das ideas que se consideraban como elementais ou xenerais nas sucesións forestais. Agora que temos cada vez máis coñecemento de comunidades diferentes, estamos vendo que non hai tantas pautas xerais como se pensaba antigamente. Imos ver algúns exemplos de sucesión de maneira moi simple e moi rápida. Aquí temos mediante iconos o que ocurriría nun campo abandonado, un campo agrícola abandonado. Isto foi estudiado moito nos Estados Unidos porque no século XIX moitos lugares foron deforestados, transformados en campos de cultivo, e cando eses lugares empezaban a ser pouco productivos se iban sendo abandonados, de tal xeito que hai información incluso das datas en que eses campos foron abandonados e como das plantas anuais se pasa ás árbores tardías mediante un proceso de sucesión forestal. A medida que esa sucesión progresa, as novas especies posúen máis tolerancia á sombra. Aquí temos as tolerancias e a taxa de fotosíntese, polo tanto, das distintas especies en función da intensidade da luz para as especies tardías, medianas e primarias da sucesión. E podemos ver, polo tanto, como hai un cambio notable na súa taxa de fotosíntese en función da intensidade da luz. Nos campos abandonados que acabo de comentar, pois o solo sen cobertura cae ao longo do tempo. Aquí está o tempo no eixo horizontal, porcentaxe de solo sen cobertura. A porcentaxe de cobertura debido ás plantas anuais tamén cae, sen embargo as herbáceas perentes suben ao longo da sucesión, do mesmo xeito que suben as plantas leñosas, aínda que tarda máis as plantas leñosas porque son das etapas finais da sucesión. Obviamente os nutrientes do solo se fan máis abundantes a medida que avanza a sucesión forestal. Aquí vemos como a cantidade de nitróxeno disponible aumenta a medida que pasa o tempo. Ben, hai algúns casos de sucesión onde se fala de sucesión cíclica e, polo tanto, isto plantea un problema no concepto de clímax, non? Hai estudios sucesionais que teñen demostrado que en determinados ecosistemas podemos observar que hai unha comunidade que non é a que esperaríamos polo clima como comunidade climática e, sen embargo, se mantén aí sen que haxa ningún tipo de catástrofe ou factor externo. É dicir, aquí temos un claro exemplo do que sería un mecanismo de inhibición que impide a entrada de outras especies e, polo tanto, a sucesión se queda como estancada ou paralizada en etapas intermedias ou iniciais dese proceso, non? Un exemplo destes estudios feitos por Watt nas Islas Británicas pois demostrou, como comentaba antes, que a Calluna vulgaris, un carrasco, unha ericácea, crece durante moitos anos e acumula grandes cantidades de biomasa e ademais produce unha enorme cantidade de sustancias alelopáticas que impiden o crecemento a colonización por parte dos fungos micorrízicos e iso lles permite precisamente impedir a entrada das plantas de tipo arbóreo. Aquí temos un exemplo de Calluna vulgaris, non? E o que estou facendo referencia é a este esquema, onde o que temos é unha sucesión cíclica de colonización, crecemento, maduración, senescencia, empeza a morrer a planta pola parte interior e a medida que isto avanza volvemos hacia atrás, outra vez volve a colonizarse polas novas plántulas da mesma especie. Isto sería unha sucesión cíclica de Calluna en certos ambientes, sobre todo das Illas Británicas, pero en Galicia temos ambientes parecidos. Hai outras sucesións moi interesantes, por exemplo, nas montañas dos Estados Unidos, do oeste dos Estados Unidos, temos os Abies balsámica, que son coníferas con unha longevidade máis ben baixa de uns 60-70 anos de idade
a partir de aí se fan moi sensibles ao frío e aos rigores do inverno, empezan a morrer, e cando van morrendo, pois van deixando como unha especie de onda que se vai repetindo na paisaxe, de morte e de recolonización pola mesma especie. É dicir, que o que temos aquí é unha sucesión que avanza mediante unha serie de ondas que se poden observar na paisaxe e podedes atopar fotografías deste fenómeno en distintos libros de ecoloxía forestal. E ben, como decía, a parte final do tema vai estar dedicada á importancia da sucesión na explotación forestal. Imos pensar entón que ocorre dende un punto de vista da xestión de masas forestais que estean explotadas, que estean xestionadas para obter madeira, fundamentalmente delas, que é o que ocorre dende o punto de vista da sucesión. Como podemos ter en conta as enseñanzas que a sucesión nos dá? En primeiro lugar, temos que ter presente que na maioría dos lugares do mundo, cando se plantan árbores ou se empregan bosques para obter madeira, se tenta de xestionar para que as especies que predominen nesa zona sexan as especies das etapas medianas ou intermedias da sucesión, non das etapas finais, porque son especies de crecemento xeneral moito máis lento. Entón, para introducir con éxito este tipo de especies, o que requerimos é que as características do solo sean as típicas das etapas intermedias da sucesión. Cando se tentou de facer isto en algúns lugares de Norteamérica particularmente, onde se talaban bosques maduros para incluir ou introducir aí plantacións de especies de etapas intermedias, había moita porcentaxe de marras, moitos individuos que morrían, que non ian adiante, e iso se debe a que o solo e o clima están desfasados nese tipo de situación. Se elimina un bosque maduro onde o solo era maduro e, polo tanto, moi ben desenvolvido, coas características típicas dun bosque, se tenta de plantar especies das etapas medianas da sucesión e a cousa non funciona demasiado ben. Entón, nese caso, o que se fixo foron experimentos de tentar de resincronizar a situación microclimática coa edáfica mediante a eliminación da capa superior do solo, cousa que é totalmente desconsellable na maioría dos lugares do mundo, particularmente nos nosos solos forestais que son tan superficiais que eliminar solo sería unha barbaridade aquí, non? Pero en certos sitios do mundo se ten experimentado con isto e, como digo aquí, pois non é razoable facelo en solos que sean moi ridículos como os nosos, non? Que son moi pouco, por así decirlo, moi pouco profundos. Por lo tanto, de nada serviría facer eso porque estaríamos acabando coa fertilidade do sitio. Así que neste tipo de ambientes, particularmente, o que habería que tentar era, bueno, en primeiro lugar, non eliminar bosques para facer plantacións, aproveitar os lugares que xa están sen bosque para facer esas plantacións, eso é evidente. Por outro lado, se hai que cortar, e que evidentemente hai que cortar zonas de árbores para obter a madeira, pois facer que esas cortas sexan pequenas neses ambientes onde a desincronización entre o solo e o microclima pode ser un problema. Por exemplo, retirando as árbores por ringleiras, pero o importante é que neste tipo de ambientes, sobre todo nos que hai limitacións para a rexeneración do solo, deberíamos evitar en todo o que sexa posible, como sexa posible, a destrucción dese solo, porque sabemos que a recuperación neses ambientes xéricos ou hídricos é moi lento e, polo tanto, evitaremos en todo momento ese tipo de fenómenos. Tamén se ten experimentado en certos lugares con mecanismos de queima controlada, en zonas frías e húmidas de solo moi ben desenvolvido, con plantacións sobre maduras, os efectos do lume xunto coa tala poden precisamente resincronizar eso que acabamos de comentar, o microclima co solo, e para eso se pretende queimar a capa superior do solo, que ten unha serie de ventaxas, fai que o solo sexa máis parecido ao dunha etapa intermedia da sucesión, e por outro lado, pois tamén a queima de parte da vegetación o que fai é poñer disponible unha grande cantidad de nutrientes nas cenzas que se van producir con ese incendio controlado, non? De calquera xeito, estos son exemplos que, como digo, están tomados de outras zonas xeográficas con ambientes bastante diferentes aos nosos e que dificilmente se poderían aplicar aos solos forestais de Galicia, por exemplo. Ben, isto remata aquí esta presentación do concepto de sucesión forestal.